Os orzamentos de 2022 están elaborados cun obxectivo claro: pasar da reactivación á recuperación económica para volver á senda do crecemento san. Para iso, as contas priorizan a recuperación da actividade económica e do emprego, mais sin esquecer que estamos ante o maior volumen de gasto social da historia, con máis de 8.600 millóns de euros. É dicir, estamos ante un exemplo do que un orzamento pode facer por a política útil. Nesta mesma liña van tamén os orzamentos desta Consellería. Temos unhas cifras expansivas que se van aos 194 millóns de euros e a cada unha suba do 3,5% que se acumula ao crecemento dos últimos 5 anos para situar ese incremento nun 50% e lograr os orzamentos máis altos dos últimos 10 anos. Unha parte importante dos recursos, uns 84 millóns de euros, destinaránse precisamente a accións de impulso de venda e valorización dos produtos da cadea Marindustria. Tamén se seguirá traballando, segundo ela, no eido ambiental, dando continuidade a liñas de axudas para o sector, que deron bons resultados nos últimos anos, como é o caso das de conservación, xestión e mellora das zonas de produción do marisqueo, cun orzamento de 7 millóns de euros, ou as da recollida de lixo mariño, as que se destinan uns 875.000. Quintana tamén destacou a importancia de acadar a remuda xeracional, a mellora das condicións a bordo dos buques e a adecuación da formación ás demandas do sector, a que se destinarán 1,3 millóns de euros, o dobre que hai 2 anos. Segundo a titular do Mar, outro dos capítulos que se verá tamén reforzado será o da mellora de infraestructuras portuarias, cunha suba superior ao 20%, ata completar os 22 millóns de euros.